Welcome to the No Pressure Program. Snake here. I hear you're planning world domination through a new form of Metal Gear. Well, listen to me. It won't work. Interrupt this transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program. Snake here. I hear you're planning world domination through a new form of Metal Gear. Well, listen to me. It won't work.
interrupt this transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program. Snake here. I hear you're planning world domination through a new form of Metal Gear. Well, listen to me. It won't work. Interrupt this transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program. Snake here. I hear you're planning world domination through a new form of Metal Gear. Well, listen to me. It won't work.
transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program. Snake here. I hear you're planning world domination through a new form of Metal Gear. Well, listen to me. It won't work. Interrupt this transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program. Snake here. I hear you're planning world domination through a new form of Metal Gear. Well, listen to me. It won't work.
transmission with a special report. Welcome to the No Pressure Program. Moi boas tardes, benvidos ao directo da escudería Surco. Hoxe conto co meu compañeiro, como sempre, Roberto. Boas tardes, Roberto. Boas tardes, Iván. Pois botámoste de menos a semana pasada. Bueno, moitas gracias, fixéstelo Vimo... estupendamente. E aparte, os sustitutos creo que superaron ao meu nivel. Estiveron a altura, sen dúbida. Pero bueno, aquí estamos, quinto directo, intentando pois enredarvos un pouquiño e, sobre todo, informarvos e darvos a coñecer este mundo. Hoxe vamos ter un directo donde vamos ter varias cousas distintas. Por exemplo, vamos a empezar hoxe cun piloto, non dos de arriba, no? Que son os que sempre se coñecen e todo. Vamos a ver outro punto do mundo dos rallies, empezando polos pilotos da cola. Non ainda así, que se ha admirado e ben querido, como a todos. Correctísimo. Unha persona moi querida, moi esperada, e como dice aquí meu compañeiro Iván, moi humilde. Corre cun coche moi inferior, pero crea expectativa, crea emoción. Vamos falar tamén dos rallies virtuales, con dúas grandes visitas de dous grandes no Nacional de Rally Virtual. Sí, señor, Elliot e Uxía, que ainda por riba corre pola nosa escudería. Correcto, salen pola escudería Surco a nivel nacional, ni máis ni menos. Tan allá arriba vanos enseñar un pouco, máis ou menos, como funciona o mundo dos rallies virtuales, porque tanto ti como eu estamos moi bellos, somos moi bellos por estes temas, Nós xa quitándonos do asfalto, a verdade que se nos fai dura a cousa. E bueno, o seguinte invitado, o último invitado, vamos ver outro punto de vista dos pilotos que deixaron de correr onde fai uns anos. A ver como ven eles os campeonatos, os rallies e todo, pois dende fora, como foi dende fora. Correcto, grandes pilotos que fixeron grandes copas, e bueno, por circunstancias da vida, pois pa todo hai unha edad, non? E pa todo hai unha época, pero claro, seguindo con esa emoción dos rallies día a día e vendo, como di Iván, desde fora. Bueno, pois pomos o vídeo, facemos unha pausiña e comenzamos. Paréceche ben, Roberto? Sí, vamos lembrar, se non che importa, que temos un número de conta para aqueles que nos queiran facer unhas donacións, intentar recaudar o que se poida, porque nos tempos que estamos, pois todo o pequeno é interesante, e no cal, nesas donacións, pois faremos unha serie de sorteos, e, bueno, seredes tratados de unha maneira un pouco especial, non? Agradecer eses pequenos detalles. Por suposto. Vamos co vídeo? Vamos co vídeo, unha pausa e empezamos.
Tía. Welcome to the No Pressure Program. Son cosas de directo. ¿Qué le vamos a hacer? Boas tardes. Bueno, pois entonces hoxe vamos presentar unha persona ben querida por parte desta escudería, unha persona que leva moitos anos salindo con nós. Boas tardes, Iván. Boas tardes, Parry, boas tardes a todos. Que tal? Como estamos? Ben, tranquilos, ben. Contentos, como sempre, como sempre. Primeiro agradecerche a visita, que A vos. veñas sempre aos directos da escudería, como foi o ano pasado, que tamén estiveche con nós. Bueno, pois nada, vamos falar un pouco de ti, que para eso te queríamos aquí. Iván Areo é unha persona, como decía antes Roberto, non dos de adiante no rally, é unha persona que creo que nos expliques como é o punto de vista dun piloto que cando vai correr sale atrás. Bueno, primeiro agradecervos a vos por invitarme. Bueno, de salir atrás. Bueno, a ver, sales máis tranquilo, máis relajado. Sales a disfrutar, a pasalo ben. Lógicamente, se podes marcar algún tempo bo, pois tamén que caiga, non? Pero bueno, sin esa presión de ir dos adiante, que van pelexando entre sí, que non hai a veces bo rollo entre eles, e nós atrás, pois mira, axudámonos uns aos outros, vamos iso, a pasalo ben, a acabar o rally a poder ser, e a vivir pois unha experiencia máis dentro da carreira, non? Entonces, ese é o noso fin, salir, pasalo ben, acabar, facer amigos, non mancarse, como se decir, non ir polo negro, non mancarse, non? Bueno, hai que decir que Iván Areo cargo con Opel Corsa onde fai moitos anos. Cantos anos levas correndo con Opel Corsa? Co Opel Corsa debutamos no 2002. 2002. No 2002 fixemos o campeonato de slalom, quedando terceiro de clase 1, e salindo tamén no slalom Viño do Condado que fixechedes aquí, e despois xa no 2003 xa empezamos a facer o campeonato gallego de rallies, pero sempre que a mesma carrocería, non está cambiada. Cambiouse de motor, un pouco máis evolucionado, pero a carrocería a mesma sempre. Sí. Bueno, é un dos coches míticos, por falar sempre do campeonato galego, moitos como a min e moitos aficionados como vos, que sempre quedamos hasta o final para ver esos últimos pilotos que sempre dan espectáculo nese tema. Non só que dá espectáculo son os de arriba, senón os de atrás tamén. Como ves este ano o campeonato galego? A ver, como ves post-pandemia? Miro un pouco ainda así complicado, non? Penso que ainda a xente ten que meterse un pouquiño dentro do que isto non pasou, que ainda case xente vacunada, pero ainda non pasou, entón hai que respetar distancia social, mascarillas, e dentro dos vehículos dos coches, pois me imagino que ao parar, non? Sendo piloto co piloto, non fará falta levala, por supuesto. E máis sendo parexa. E máis tamén sendo parexa, non? Pero vamos mandarlle un saludo a Giovanna, que hoxe non nos pudo estar aquí. Giovanna, recupérate pronto e esperamos vela no surco. Copia a mejorarse, a ver si puede ser, esperemos que sí, pero lo veo un poquito complicado. Entonces eso, sobre lo del COVID, la pospandemia, pruebas hay organizadas. Entonces no sé si será estilo nacional con el código QR para poder acceder a los tramos y que la gente esté controlada, o que sea libre albedrío, porque va a haber más gente vacunada, no lo sé. Por nuestra parte eso, nos vamos a echar gel igual,
vamos a llevar la mascarilla igual en los enlaces o cuando entres en parque cerrado, asistencia, lo vamos a llevar igual. Y confío en que esto vaya recuperando, porque todos tenemos mono de carreras y se echan de menos. Entonces me imagino que entre todos podamos echar una mano para que esto vaya bien, ¿no? Espero. O ano pasado, cando se cancelou moitos rallies por culpa da pandemia e lle tocou o Surco, que pasou pola tua cabeza cando te enteraches que o Surco quedaba na casa o ano pasado? Hombre, tristeza. Non vou dicir que non soltaron as lágrimas, porque si é verdade, pero penso que tamén igual foi o mellor que se puido facer, non? Tal e como estaba o ano pasado en pleno auge, digamos, penso que era o mellor esperar un ano máis, que salira con decisión a poder ser estando xa todo ben e poder disfrutar do deporte que nos apasiona, non? Penso que este ano sí se van facer máis probas, e o que dixen antes, vai haber máis xente vacunada. Penso que a xente está un poquinho máis metida na cabeza o que é isto, que non é, pasa que o non mirar o que é, sabes, temos, igual pensa xente que dice que é do mismo, pero temos que estar todos concienciados de que isto vai pa longo, facendo todos, a pequena cousa que hai que facer, penso que isto vai ir mellorando, e penso que probas, este ano se cae unha ou dúas, como moito, penso eu, senón creo que o campeonato disputarás entero, farás entero. Porque Surcos, cantos levas feito? Surcos hasta día de hoxe todos menos un. Incluso o primeiro rally que era Salón del Automóvil de Vigo, tamén o fixéramos nós. Menos un, creo que foi o ano 2010, me parece, que xa non se lo fixemos ese salón porque non atopamos recursos. Todas as edicións do Surco disputámonos hasta día de hoxe. Si son 15 edicións, quero recordar, levaríamos 14, claro. Sí, correcto. Hai que decir que Iván sempre foi unha persona que empezou a salir pola nosa escudería e sempre seguicho con nós. Digno de agradecercho, a vos, pois eso, sempre ese borrollo, esa familiaridade que nos transmites hacia nós. É un dos pilotos que cando acaba o día do rally ten unhas palabras de agradecimiento, de cariño, que son dignas de, pues que nos sentan ben a todos, a verdad, vamos, nese tema, Iván. Sí, bueno, se algo teño que dicir, Parry, un segundiño, de por que salgo con vos, no primeiro slalom que fixechedes, o Viño do Condado, eu mirei eso, que había, que vos preocupabades polos pilotos, que había moito borrollo, tanto entre vos como os pilotos que estábamos ali, que vos preocupabades por eles, que había armonía. Dixe que, bueno, pois por o ano, vou intentar salir con eles. Esa desde xa no ano seguinte, foi 2003, xa salí con vos menos un ano que disputábamos unha copa de rallies, e había que salir con outro concello que nos aportaba algo de cartos, non? Pero todos os anos, menos ese no medio, sempre foi salir con vos, por iso, por como sodes, por como tratades a xente, por como queredes a xente, e por ben que o facedes, que non teño outra cousa que dicir mal. Dime algunha anécdota que teñas do Sur do Condado, do Rally Sur do Condado. Do Sur Despois do de Condado. tantos rallies, tens que ter algunha anécdota boa. Sí, hai unha boa que non contei hasta o día de hoxe, non? Penso que era o ano, non sei, 2012, 2011, non recordo ben o ano. Despois de correr todo o rally, ao chegar ao parque ao parque cerrado, pois moitas felicitacións, moita noraboa, a xente moi contenta, digo, ostras, pois, oye, que igual fixemos podio, non? Eu metaba yo a copi. E, bueno, deixamos ali o coche, a xente segue felicitando e tal. Deixamos o coche e fomos a cenar. Viu xente de Betanzos, viu xente de Coruña, viu familia de Cangas. E, bueno, fomos a cenar, deixamos ali o coche e olvidámonos. Unha vez que acabamos de cenar e, bueno, tomaron unha copa e tal, fomos a recoller o coche, xa non había nadie. Recollemos o coche, fomos para casa. E o día seguinte a Copi, mirando os tempos, díceme, ostras, que quedamos segundos de clase. Iso corresponde a algo. Bueno, despois, iso non o vou contar, lógicamente, pero habíamos quedado segundos de clase. Nunca hubiéramos, no rallies nunca tuviéramos ese puesto tan alto. Claro que non estabas acostumbrado. E cenas, o sea, chegas, cenas, marchas, disfrutas do rally e nada máis, das gracias a toda a xente, e nada máis, nunca quedáramos ese segundo posto que esperábamos, non? Bueno, pues mira, todo un bo recordo Sí. dese tema. Con tantos tramos,
do sur do condado, que levas feito, ten que haber un que teñas marcado que digas este é o meu. A ver, por gustarme, encántame Salvaterra. Esta parte estreita entre casas, como explicar, meu, donde hai un cruceiro, non sei se vos centrades, a carretera que pasa por ali, que pasa por abaixo, que desemboca eso nunha zona estreita, que hai como uns columpios a man izquierda que acaba nun rasante. Esa zona a mí encántame, porque é moi estreita. Aí podes correr ben. De feito, un ano salímonos, quedamos o carón dun árbol, pero ese treito de Salvaterra a mí encántame. E despois outro que tamén me gusta é Pontareas. A zona de sempre de Pontareas, de Guillá e do colexio, tamén é un tramo que eu teño un cariño especial. Eses dous son os que máis me marcan do sur do condado, digamos. Que planes temos para esta temporada? Adeu, contanos. Pois mira, para esta temporada, para 2021, inscritos estamos en Coruña, no Rally Cidade de Pontevedra. Esperemos que vaya todo ben en Coruña para seguir, para que siga inscripción, ¿no? O que pasa que, bueno, tanto en Coruña como en Pontevedra vou salir á dereita con outra persona, claro, vai ser outra persona. Espero que nos acoplemos ben, que todo vaya ben, que non haxe ningún problema. Confirmados temos, por apoios, Coruña, Pontevedra e Surco, sur do condado. Despois non sei o que vai a pasar, habrá que seguir buscando, a ver si poden facer algún pequeno esforzo máis, non? De momento confirmados, eso, Coruña, Pontevedra e sur do condado. Alguna prova de slalom? Non sei ben, queríamos tamén ir a Fene, porque en Fene tamén temos ali un amigo, un colaborador, un patrocinador, a familia ali, pero hai que mirar ben os cuadrantes do meu traballo, porque sabes que isto como iso varía. Pois en principio intentaríamos ir a Fene, se non buscaríamos igual algunha prova de regularidade de montaña, o que se poida asustar o calendario o meu cuadrante do traballo, non? Iván, todo un placer. Igualmente. Desearte moita sorte nesta temporada, a túa copiloto Giovanna que se recupere pronto. Ojalá. E de verdade, sodes unha auténtica parexa, tanto a nivel personal como a nivel a hora de correr, que vos, non sei, vos deixades querer e dende a escudería, eu personalmente agradezo vos os esfuerzos que sempre, calquer acto que fagamos, sempre vides a estar tornos. Gracias a vos por ser como sodes, por invitarnos e por falar sempre ben de nós, é verdade. Bueno, pois moita sorte para esta temporada. Moi amable, gracias, Pami. E vamos facer unha pausa e seguimos co directo, que che parece? Estaremos atentos, seguiremos vendo. Hai que aprender a facer os rallies virtuales. É unha modalidade que me gustaría empezar a ver, vamos a mirar como é. Pois vamos a ver que nos van contar Elliot e Uxía. Facemos unha pausa e volvemos. Ben, pois, moitas gracias Iván e Iván, valga a redundancia, pola súa maravillosa entrevista e a súa, a verdad que, entretenida experiencia. Nada, un pequeno inciso, recordarvos, merchandising, calquer detalle, calquer cousiña que querades da escudería Surco, a venta, páxina web, Facebook, Instagram, incluso en Salvaterra, en calquer punto patrocinador, témolo ao lado. Tamén podedes, lembrovos o das donacións, calquer tipo de donación, calquer empresa que se anime a colaborar con nós,
será ben recibido e tendrá un gran trato. Podemos facer comentarios nestes vídeos, guapos, feos, bonitos, non sei que. Sorteos tamén por os mellores comentarios, vale? O mellor comentario, pondrémonos en contacto con el vía privada e tendrá un agasallo seguro. Continuamos, rallies virtuais, unha pausiña e seguimos. Empezamos con Uxía, depois contigo e depois os dous. Ben, pois aquí está, para min, un dos momentos máis esperados. Os dous grandes protagonistas dos rallies virtuais. Uxía Carballo, Eliot Gómez, boas tardes, rapaces. Boas tardes. Pois nada, vamos facer unha pequena entrevista, sobre todo, bueno, eu sou unha das persoas que máis me interesa, no, o tema dos rallies virtuais, porque como ben decía o meu compañeiro Iván, parece que non, pero vamos vellos, non? Porque eso do rally virtual que... Entonces esta maravillosa parella pois nos lo vai a comentar hoxe. Vamos comezar contigo, Uxía. Que che parece? Bueno, eu teño aquí unha pequena chuleta de algunhas cousiñas que me contaron, me estiven informando. Contanos, por exemplo, bueno, Uxía Carballo, filla de Manolo Carballo, noso presidente, co cal veñe de familia o tema dos rallies. Desde cantos anos levas traballando no rally, Uxía? No rally sur do Condado? A ver, traballando, pois eu creo que máis ou menos desde os 7, pero no mundo do motor, pois desde que nací. De toda a vida. De toda a vida. E xa con 7 aniños facendo postos en... Sí. Me imagino, non? Con, bueno, con mamá ou con papá ou... Sí, con compañeiras empecé sempre facendo control horario de parque del agrupamento. O sea, con 7 anos, meu fillo ten ahora mesmo 6 e non o vexo, sinceramente, non... O que queren é xogar, pero está claro que cando ven de familia... Pois, nada, contanos un pouquiño que postos desempeñaxe, porque eu teño aquí que fixeche, pois mira, desde os 7 anos, control horario, control de salidas, control de meta, misoras, control horario de parques, parques de regrupamento. Isto é unha loucura. Contanos un pouquiño, Xía. Pois a verdade é que no Rally Sur do Condado sempre fixen control horario de parques de regrupamento, pero tamén é verdade que cando vamos coa escudería a axudar a facer outros rallies, pois sempre fixen un pouco de cualquier posto que me mandaban. A lo loco. Se me mandaban e eu foi. Hai que facelo, se fai. Pois, bueno, unha pregunta picaresca aproveitando as circunstancias. Uxía, eu sei que sabes todos os treitos do rally deste ano. Porque o sei. Que nos podes desvelar? Hai algo especial? Algo que se nos poida contar así... Pois a verdade é que de todos os tramos que vai ter este ano, o surco, hai un treito que é novo, digoche que é novo, completamente, que pa min é o que máis me gustou. Tamén podoche decir que unha persoa que foi comigo a ver os tramos teño moito medo porque é moi rápido. É un treito novo, nunca se fixo nada Nunca dese se treito, fixo. nin unha curva. Non. Novidade en exclusiva, señores. Pois, bueno, non nos desvelas nada máis. Xa é bastante. Estou que emoción. Empezamos, Uxía, subcampeona de España con pilotos na categoría R3T 2020 de rallies virtuais. Con cantos aniños? 16. Con 16 aniños. Subcampeona de España, señores. Que nos contas sobre eso, Uxía? Pois eu non contaba con quedar en segunda, nin primeira, nin terceira. Eu empecé como un xogo, despois da pandemia empecé e pois así terminou. Como comezache a correr con Eliot para chegar a esa subcampeona? Pois conocíamos de estar na escudería, meu pai e o seu, e Eliot faloume, puxose en contacto comigo, mira que vou empezar a correr o SCR virtual, se queres salir comigo, e dixenlle, bueno, pois vamos, e así empezamos. E agora unha pregunta, que tal de piloto e de copiloto? Como ves de piloto a Eliot? Ben, Ben, manéxase ben, desenvolvese ben.
Veríaste con Elliot nun vehículo de calle, nun rally real, de copiloto de Elliot? Eu non o descarto. Sí que te verías entonces. Este é maravilloso. Y si cambiamos los papeles, ¿qué opinas? Si te postí a esquerda e a la dereita, gustaríache darle un cambio? Eu non creo que iso salera ben. Non o miro. Sería cuestión de probar. Non o miro. Non o ves? Non. Bueno, tamén polo menos, enos sincera. Contanos un poquinho que objetivo temos este ano para o rally virtual. Pois eu creo que este ano, correndo a copa que corremos, estar entre os 10 primeiros, eu estou contenta. Na top 10. Falamos de que sodes aproximadamente en cada rally cantos inscritos temos. Así nos que levades corrido. 70 inscritos, estar sempre arriba. Bueno, de feito, se podedes mirar nos directos que se fai, nas emisións que estamos compartindo na nosa página web, no Facebook da Escudería, sempre están arriba. Non sei como fan, pero sempre están arriba. Pois, Uxía, tes algún rally específico no que che gustaría participar? Algo que che gustaría, ou decir, gustaríame que fixeran este rally virtual para poder correlo con Elliot? Pois eu creo que un dos que me gustaría correr é o da casa, que este ano vais a poder facer, correr os rally surco virtual, e eu creo que con eso pois xa me chega. Home, despois de toda unha vida traballando no rally, ahora te la oportunidade de correlo. Sí. Pois ahora mesmo continuamos contigo, vale, Uxía? Elliot, buenas tardes. Buenas tardes. Como nos topamos? Ben. Bueno, Sí. pois tamén teño aquí unha pequena chuleta, algunhas pistas que nos foi desvelando teu pai. Bueno, antes de empezar co rallies virtual, vamos a preguntar un pouquiño a dalo a conocer, non? A súa vida persoal, que, bueno, é moi interesante, 2019, Campeonato Galego de Trail na túa categoría. Que nos podes contar deso? Sí, empecé tamén como un hobby cun amigo. Empezamos a correr en montaña, na Picaraña mesmo, aquí en Pontareas. Gustounos, empezamos a tomarlo un pouco en serio e de pronto vímonos no circuito galego de trail, de carreras de montaña, e a final da temporada a Federación Galega contactou connosco para poder entrar na selección, pero por mor da pandemia non puido avanzar ningún proxecto. Sí, no, de certo, a pandemia parou moitísimas cousas, pero bueno. Tamén estou vexo por aquí que eres todo un atleta. Compites a nivel nacional en patinaxe. Sí, este ano non pude facelo por outras cuestións, pero desde os 5 anos compito en patinaxe artístico tamén, a par de correr carreiras tanto en montaña como asfalto, ata que chegou a simulación que ten prácticamente todo o tempo para todo. Vaya. O patinaxe entendo que o estás facendo aquí en Salvaterra de Miño, non? Sí, sí. Ten aquí No un pabellón equipo. de Cándido Carrera, estamos entrenando todas as semanas ali, pero por outras cousas esta temporada non. Sí, bueno, o certo é que non hai tempo para todo, pero bueno, sí lembrar que hai un grandísimo equipo de patinaxe artístico aquí en Salvaterra de Miño. Tive a oportunidade de ir ver algunha vez algún campeonato ou algún entrenamiento impresionante, vamos, nada que comentar. Pois continuamos, 2020, confinamiento, neutralización do rally sur do condado. Eu comecei a familiarizarme co rally dende o 2017, porque a empresa do meu pai, Transportes Augusto, comezou o patrocinio. A patrocinarnos, un gran patrocinio, correcto. E daquela, pois, fomos axudando coa furgoneta para levar cousas. A mí, desde pequeno, encantoume os rallies, desde toda a competición do motorsport, flipábame. Entonces, comenzamos a colaborar e a raíz de eso, pois, fomos achegándonos a... Lembro, a verdad que lembro eses momentos no que chegaste ao teu pai, que foi, pois, certo, Transportes Augusto e a familia, un gran apoio para este rally e para esta escudería, non cabe dúda. Como te metes nos rallies virtuais? Que é ese momento que dices ti, pois vou probar, ou dicho un amigo, dicho teu pai, como empezaste nesto? Eu, dende os 7 anos, gústame os xogos da Play todo xeral, e dende que comprei no ano 2014, 2010, que compramos un xogo que se chamaba Gran Turismo 5,
e dende aquela compramos un simulador do máis básico que había, e empecé a xogar, a darlle voltas, e deixei xogar a outros xogos solo para o Gran Turismo. Chegados ao 2020, eu vin por Twitter unha publicación de Vallejo Racing que publicitaba a participación no Campeonato de España de subidas de montaña virtual. Eu empecé a buscar a como podría facer para entrar, ao principio vía un pouco caro, pero un día meu pai gravoume sen eu darme conta no simulador, probando unha subida mesmo, e pasou o vídeo ao grupo da escudería. Entón Cándido dixo, por que non os metedes ao SC virtual? E dende aquela Seguides aí competindo. A verdade é que, como se tuvestes a oportunidade de ver algún vídeo destes rapaces competindo, vemos que tes un simulador impresionante, non? Con 3 pantallas, sitio para os dous. É artesanal? É comprado? artesanal. Artesanal, made in, feito na casa, Sí, sí, como se sí, suele sí. decir, verdad? O chasis é todo feito dende a nosa casa, os dous asentos foron comprados a caducados, hai coches de por aquí cerca, e logo, claro, os sistemas todos electrónicos, claro, que son comprados, nada, feito na casa. Claro. Por exemplo, si o freno man o fixen eu, máis o meu pai, e a botonera toda, pois sí que a fixemos nós, pero demais o ordenador, os volantes, os pedales, nada. Pois xa hai que dedicarlle tempo e ter gusto, non? E emoción. Eliot, veremos-te... En que carreiras te podemos ver este ano? Vos podemos ver este ano. Perdón, Luisiga. Que nos podes contar? Polos estudos, teño que dedicarlle tempo tamén, entón estamos centrándonos na Peugeot Rally Cup Ibérica, organizada por Sin Rally, apoiada por Sports & You e todos os patrocinadores da realidade. Pouco máis, algunha aparición espontánea no Campeonato de España de rallies de asfalto ou de clásicos, pero esporádico, nada... Si, centraremos máis ben na Copa Peugeot, non? Na Copa Peugeot. Uxía non mo lo acaba de descartar, de feito xa fai moito tempo que sei que quere montarse, e a ti que veremos ter un futuro nun coche de correr? Sí, eu creo que sí. Se as circunstancias nos permiten, despois de tanto tempo, penso que... Cal sería... Porque, vamos a ver, tú para correr nun rally virtual con un vehículo, que ahora estás con un... É un Peugeot 208 un Rally Car. 208. Vale, ti ese coche tes que mercalo, non? Entendo. Ti antes se mercaba mediante créditos e logo pagabas a inscripción, pero agora o que vai é a inscripción, dache os tramos, o tramo unha hora antes de participar para tomar notas e facerlle unha pasada ou dous para ver peligros e tal. Un recoñecemento, non? Sí, recoñecemento, tres pasadas non máis. Danche o coche, tú lle pos as pegatinas e todo máis e preparas o setup para ese coche durante a semana de preparación nun shakedown. Todo o material danche eles, menos o simulador. O sea que prácticamente é o mismo que un rally real, despois das verificacións administrativas, lle pos as pegatinas, o preparas, vas as técnicas, o sea, é moi similar, non? Solo que dende o calor da casa, digamos. E cal sería o coche que máis ilusión che faría poder pilotar con el? Debutar xa non, porque... Na realidade? Na realidade. Eu creo que calquera dunha copa, tanto sexa desde un Marbella, un Dacia, un Suzuki, Swift da copa... Teño que decir que o do Marbella me gustou. Me gustou moito do Marbella. Todo coche pequeno que sea competitivo, un ambiente competitivo, non un coche que sexas ti só e non sabes realmente compararte nos tempos porque cada un coche diferente, claro, hai no como virtual que vades todos co mesmo, entón sí que os tempos son para ese coche. Claro, a copa o que ten é que podes verte realmente competitivo contra os demais. Claro, non cabe dúbida. Pois ti como profesional, porque non deixa de ser un profesional dos rallies virtuais, explícanos un pouquiño cal é a diferencia do que nos comentabas antes, de xogar nun simulador o Gran Turismo a correr un rally virtual. Que diferencia temos?
Sobre todo o que máis cambia e o factor indispensable é que é moitísimo menos diñeiro. Ti para a realidade necesitas facer, para un rally ser competitivo necesitas facer test e son moi caros. Sí. Aquí no virtual, por exemplo, para a subida que máis preparei, creo que foi a subida do Fito, que está correndo ese, pero ano pasado virtual ti tes coche ilimitado, tempo ilimitado e a pista vacía solo para ti. Entón, claro, eu fixenlle o coche 5.000 km solo nos 6 días de entreno. 5.000 kilómetros. 5.000 km, pero es que van todos... nada. Van todos o mesmo, entón se non te esforzas, todos van a ir a milésima. Entón, o top 10 estaba dentro dun solo segundo, non como en realidade que pode haber moitísimo. Sí, claro, pero falamos que en virtual top 10, 10 postos a menos dun segundo. Sí. Se acabades axustadísimos. Sí. Pois mira, temos aí unha pregunta de David Martínez. Pensades dar o salto o coche de carreiras na vida real, no futuro? Como parella? Gustaríavos, quero decir, desde 17 anos, teño entendido, Sí. me imagino que como ben ti dices, se os estudos te permiten a vida, o ano sacarás o carné, eu xa creo que tamén. Sí. Vedes vos xa, non digo ano que ven, pero xa dentro de 2 anos como parella correndo Sí, en asfalto? o óptimo sería neste ano xa que ven co carné, pero non está preparado Vamos por nada, partes, non? entón saltarse moito, pero polo menos non máis de 2 anos intentarlo, por lo menos. Pois mira, pois containos un pouquiño, cuáles son os vosos ídolos, aparte de eu e Parry, claro, cuáles son os vosos ídolos nos rallies neste caso? Pois eu podo decir que como copiloto está claro, Cándido Carrera. O gran Cándido Carrera, gran Que iba a amigo, ser senón. gran amigo e gran compañeiro. Como pilotos pois teño un gran referente en Oliver Solberg. Pois eses son, Cándido Carrera e Oliver Solberg. E ti que nos contas, Elio? Por encima de todo, eu sempre admirei a gran parella Loeb, Daniel e Elena, Que tristemente, bueno, que tristemente se separaron este ano, parece ser, pero a Sí. verdad que sí. Aparte deles a nivel nacional, Pepe López o admiro un montón, a Cándido como copiloto o admiro moitísimo, e así de pequeno un que sempre admiraba moitísimo desde a xeración dos Porches a Diego Vallejo, Sergio Vallejo. Dúas grandísimas persoas, e a verdade que moi bo equipo e moi boas persoas. Uxía, como de complicado, perdoai polo inciso, pero que según surxen preguntas, vale? Pregunta Marcos da Silva, como de complicado é de tomar notas a través dunha pantalla, sin estar... A ver, eu non teño a experiencia de coller notas nun coche de real, entón non podo comparar, pero sí que a verdad que ao principio, cando non tiña ni idea que empezaba, era super complicado, tanto coller notas como despois ir compaginados os dous, de non perderme, saber cando teño que mirar a libreta, cando teño que ver en que curva estou, pero co tempo vas collendo práctica e vais a facendo mellor. Non, é como na vida real. Cando saltes a vida real, me imagino que costará un pouquiño, ou non, porque xa tes a práctica do virtual, non? Pois, sei que vades traballar no Surco este ano. Si non o permite a vida, sei que vades traballar, que previsión tendes? Que postos tendes previsto facer? Eu, en principio, pois irei de doble cero, Non na me cuentes. caravana. Desvélalo. Sí. Gran exclusiva, gran exclusiva. Eu xa sabía, pero bueno, temos un novo doble cero. É unha persoa que leva, sei que moitísimos anos agardando por ese posto pacientemente. Ela e outro dos novos da escudería. Novos e vellos ao mesmo tempo, pero sobre todo dos máis juveniles. Me alegro moitísimo, Uxía. E ti que vas facer, Eli? Creo que reagrupamento, non me acordo onde, pero creo que é un reagrupamento. Aún non sei ben, comentou no Manolo, pero... Un pouquiño que decía antes Uxía, no? O que vos digan de ir pa aquí, vou sin problema,
con o que falamos, con 17 aniños, impresionante, as ganas de sacar o rally adiante, impresionante a maneira de traballar, bueno, que máis decir. Pois, que opinan Manolo e Marcos de que saiades a correr nun rally real? Marcos aún bueno. Lisi a miña nai xa... mellor non ver. A verdade que mamá sempre mamá, non cabe dúbida, non? Sí. Todo ao principio mellor non comentar. Xa cando estés metido no hallo, xa non haya vuelta atrás. Que aparece o coche na casa, sí, non? aí xa é cando... Que é iso? Non, mamá, xa estamos inscritos, non? Creo que... Bueno, e que che parece? Manolo lleva que nos contan. No meu caso ven sendo o mismo. Miña nai sempre a frase de ti no simulador estás moi ben. Onde mamá vou con as amigas? Onde vas que aquí na casa estás moi ben? É certo, a ver, é normal, non? O amor e o cuidado que ten unha nai, pois é impresionante. Pois nada, rapaces, darvos mil gracias pola explicación, darvos moitísima forza para este ano, gracias por acompañarnos, porque a verdade é que é un mundo emocionante o do rally virtual e creo que nos quedou pois un poquinho máis claro, non? En que consiste. Impresionante a labor que estades facendo desde bebés prácticamente, xa traballando no treito, sol, calor. Bueno, nada que decir, eu admiro vos, non me avergoño que unha persoa maior admire a un rapaz novo porque facedes un traballo estupendo. Antes de despedirnos, gustaríame mostrarvos unha pequena curiosidade que se nos ensinades a vosa espalda, que me chamou moitísimo a atención nestas camisetas oficiales, por favor. Gran Cándido. Sempre levan aí, correndo, o seu amuleto da sorte, a formiga atómica. Sí. Grandísimo. Pois nada, rapaces, moitísimas gracias por acompañarnos a Escudería Surco e a vosa casa. Sí. Moitas grazas a vos. Gracias por continuar. Unha pequeniña pausa e máis. Bueno, seguimos despois da pausa. Recordarvos que con todos os comentarios faremos un sorteo con merchandising da escudería, se o queredes comprar tamén. Temos pois mascarillas, geles hidroalcohólicos que están de moda, camisetas, polos, bolígrafos, mecheros, de todo. Bueno, seguimos. Hoxe teño o placer de sacar do baúl dos recuerdos a un piloto que saliu con nós fai moitos anos, foi un boom cando saliu, porque corría como demo, e por motivos da vida, laborales, familiares, colgou os guantes. Pablo Fernández Lameiro. Pablo, por favor, póñase usted cómodo. Benvido ao quinto directo da Escudería Surco e moitas gracias pola túa asistencia. Pois a verdad que moitas gracias a vos por habervos acordado de min para botar unha parrafada hoxe aquí. Moi agradecido, a verdad, moi agradecido a vos. Pablo, contanos, vamos a empezar por o principio.
como foi o momento no que dixeche vou montar un coche para correr? Bueno, ao principio remontas a un pouco antes de como vou a facer un coche para correr ou como vou a conseguir un coche para correr, non? Ao principio é que me levaron, o sea, a culpa sempre dos pais. A culpa é sempre dos pais. Vale, entonces estou eternamente agradecido aos meus pais por ter esa culpa de haberme levado xa desde moi pequeniño a ver os rallies, o cual cosecharon pois que anos máis tarde decidise buscar un coche para correr e montar un coche para correr e practicar ese deporte que tanta ilusión e tanto me atraía como eran os rallies, ¿no? Entonces, bueno, pues empezamos, pues mira, desde sempre quixen correr, caí cando tiña uns 21 anos, por aí, sabe, que tiña un traballo e tiña 4 duros, dixen, pois nada, eu vou o primeiro coche que compre vai ser o de correr. Así de claro. Así ande nunha patata que me traiga para estar cos colegas e tal, pero o coche onde vou gastar o meu primeiro sueldo é nun coche de correr. E así foi, no? Falando con Rodrigo Vila, que é veciño meu, bueno, un veterano das carreiras de toda a vida, no? Bueno, archiconocido. Falei con ele e digo, oye, Rodrigo, joder, eu quería comprar un coche para correr, quería probar en isto dos rallies, macho, que sempre me gustou e tal. E dice, pois vou contigo porque é certo que daquela pois corría con unha X e digo, eu quero un estilo X, un 205, así para empezar e tal. E sei que recorremos media Galicia buscando un coche para correr e ao final fomos a encontrar na porta da casa. Sí, foi así. Fomos a Ribadavia, fomos a Noia, fomos a Ferrol, fomos a un montón de sitios, os coches, e decía Rodrigo, joder, este vale, joder, e decía, joder, este coche está carísimo porque ten e tal. E bueno, ao final fomos a comprar un 205 Rally 9320 AL, sigue correndo hoxe en día, cousa da que me sinto orgulloso, está facendo o nacional de históricos, que o sigo polas redes e tal. Fomos a comprar a Benbrive, a un chaval que se chamaba Alex, ¿no? Chegamos ali, acórdome, que estou vendo, macho. Chegamos ali, estaba o coche baixo dunha viña, pero literalmente, o coche debaixo dunha viña, e digo, hostia, e digo, pois polo precio tampouco se pode pedir máis, esas todos estos huevos, perdonando a quen este mirando o tema, e eso estou un pouco farto de recorrer toda Galicia para comprar un coche para correr. Este vale, Rodri, este vale. Digo, bueno, a ver, para empezar, a verdad que vale. Digo, bueno, pues si hubiéramos empezado por aí non nos recorríamos media Galicia. En serio, ¿no? Entonces, nada, collemos, estaba debaixo dunhas viñas, pero así como xo, digo, bueno, o coche non tiña nada. Non tiña nada máis que un motor, unha caixa de cambios dunha C15, bueno, típico para este tipo de vehículos. E nin rodas de repuesto, nin nada. Pelao. Me había costado o cacharro 2.300 euros, que ainda lle pelexamos aí os 300 euros e creo que se había quedado unos 2.000 euros. Non había por onde collelo. Alex, con todo o respeto do mundo, o coche non había por onde collelo, muchacho. Pero a verdad que así foi, comprei o coche e despois, bueno, pues metémolo no baixo, ¿no? Outros chamanlle palleiros, outros chamanlle... Sí, porque nós corríamos con ese tipo de coches, coches de palleiro. Coches de palleiro, Extinguiuse. Ahora un R5, R2, R3, todos levan unha R. E sobre todo, todos que levan camións, furgonetas, os pilotos de remolque o que iban cos coches aos rallies, iso acabouse. Que o respeto muitísimo, que me gustaría vivir esa experiencia de levarme un camión, un cochazo, toda leche, pero bueno, son un obrero igual que calquera, por lo tanto, tiña que depender do meu sueldo e era o que podía optar. E bueno, despois de uns cuantos meses desmontando ali, montando e pintando e tal, pois sacamos algo bonito, non rápido, bonito. E está. Donde debutaste con ese coche? Debuté en Santa María de Olla en 2006, no ano 2006. Me acordo, eu creo que a veces ainda soño con iso, que che digo, tuve resultados mellores, pero creo que como as primeiras veces nunca se olvida. Esa foi a miña primeira vez, porque era unha subida, por lo tanto só podía conducir eu.
Me acordo que estaba Rodrigo Vila en ese momento de asesor técnico de todo, o cual a mí tamén teño que decir que me facía sentir un pouquiño máis tranquilo. E así foi, empezamos na subida a Santa María de Olla. Me acordo cando estábamos cando estaba na salida, moitas veces estábamos porque só fixe unha subida na miña vida foi esa, o resto foi en plural, con meu copiloto, non? Entonces, escápaseme. Entonces, acórdome que estaba ali, templábame hasta os empastes, te lo juro, te lo juro. E cando se puxo a célula cero, bueno, eu creo que esa primeira, segunda, terceira, si non se partiron os sincros polos nervios de pisar embrague e meter marcha, foi un milagro. Pero, bueno, ao largo do sábado e domingo, pois a verdad que me fun soltando e iba baixando os tempos de 2 en 2 segundos, 2 segundos por pasada. E, bueno, me acordo que no domingo xa tiña outra soltura, xa estaba máis relajado, xa o disfrutaba de outra maneira, sin saber o que viña todavía anos por diante. E me acordo que foi unha satisfacción tremenda o domingo na última manga, cando cheguei arriba a meta. Me encontrei a unha amiga que bueno, admiro pouco, a verdad, pero a conocía en aquela época, tiñamos unha relación así de vernos nas discotecas e tal e cual. Me pregunta, que tal? E digo, pois, moi ben, acabei a subida, o coche está inteiro, eu tamén, os espectadores tamén, estamos todos sanos e salvos, moi ben. Me acordo que nos fundimos ali un abrazo e iso quedoume para o recuerdo. Ese foi o meu debut, sin ningún tipo de problema destacable, o sea, nada do outro mundo. E nos rallies, cando debutaste? Pois nos rallies debutei ese mismo ano, no 2006, o Surco Condado 2006. Me acordo que ya había dito meu copiloto, que tampouco tiña ninguna experiencia, igual que a min, o sea, de cero, sabes, isto que estás tomando unha cerveza no bar, digo, oye, Chicho. Suso. Chicho, José Antonio Chicho, digo, oye, Chicho, eu vou a correr en rallies, necesito un copiloto. A ver, necesito unha persona medianamente fina. O sea, tampouco hai que ser un universitario, creo, despois vamos a verlo, tal. Dice, digo, ti que? Ti animaste aí o que? Dice, estaba así a cerveza, mira para mí, dice, eu vou. Pero así, eu vou. E digo, pois xa está, xa teño copiloto. E digo, bueno, pois vou correr a subida a Santa María de Olla e despois facemos o Condado. Vaite tramitando xa o tema da licencia e tal, para o Condado, que tamén temos que ver isto como vai o tema das notas e toda esta historia e tal, que dice o tío, literal, dice, bueno, despois de que fagas a subida a Santa María de Olla empezou a tramitar a licencia. E digo, bueno, me previsor, sí, a ver, inteligente, para esas edades era un tío que pensaba, digo, bueno, malo será, sabes, que si fora baixar, pois casi che dicía eu que a sacar despois, pero subindo un 205 rally de serie, a ver, malo será, sabes? E así foi. O sea, que debutaste no Surco no 2006. Sí, no 2006. Cando foi o cambio ao 106? Bueno, o cambio do 106 foi en 2010. En 2010 me acordo que pois, con 20 e poucos anos, ainda pensaba vivir dos rallies. Entonces digo, pois hai que buscar unha montura máis potente, polo menos 300 centímetros cúbicos máis. Non pedía moito, porque acórdome que o 205 era o 1003, pero o 1003 como é así, o sea, sin nada, de serie. Entonces nada, pois digo, mira, poñémolo en venta, a ver si con algo máis, pois podemos buscar unha montura un pouquinho superior, non? E así foi, pois encontramos o 106 en Lousame, e o comprei a Santiago Romerons, chaval excepcional, por cierto, lle mando saludos, que igualmente, Santiago. que de vez en cando ainda o pillo por aí, moi rara vez, nada, pois el quedouse co meu 205, axustamos as diferencias e me truxen o 106 del para cá. Tamén teño que dicir, Santiago, o coche non corría moito, sabes, o che digo, pero bueno, era fiable. E despois máis fiable o fomos facendo nós, a verdad que
non temos queixa sobre a fiabilidade do coche. Hombre, eu creo que o 106 chegou a ser rápido, Bueno, eu creo que o 106, bueno, hai un cambio de copiloto tamén, todo hai que decirlo, non? Non estou dicindo que Chicho o fixera mal, todo o contrario, que para non ter nin idea, como a min, de cando empezamos, pois cos kilómetros, a verdade que sabes como se empeza prácticamente todos os deportes, non? Medio en broma, medio en serio, e ao final ou tiras pa broma de todo ou tiras pa o serio. O serio de todo. Vale, pois nós ao final fomos arrimando o serio, e bueno, Chicho motivos personales ou que sea, pois tuvo que apartar un pouquiño xa do deporte, eu vime aí entre dúas aguas, en plan, vendo todo, collo 106, ao final collo un 106, pues, perdíme un pouco, Que fixeche o coche máis fiable e máis rápido. Porque houve tamén un cambio de copiloto. Exactamente. Despois falei Manu Bouzón falou conmigo, sin experiencia de ningún tipo, el jamás había corrido antes ni nada tampouco. Eu, como xa tiña algúns kilómetros con Chicho e tal, pois algo sempre vas aprendendo. E foi cando se incorporou Manolo en 2011. E bueno, a partir de aí pues, empezamos xa co 106, empezamos a facelo correr. Non é que tuvera moitos cabalos, pero as baixadas dabanse ben, a verdade. Seguro. Mira, quero que sepas que o teu primo Basilio mandache saludos dende Brasil. Ostras, Basilio! Un saludo, campeón. Ostras, macho, vaya sorpresote. Madre mía. Bueno, eu teño un recuerdo moi grande no ano do sur do condado, na Cabacha arriba, con ese coche, Sí, fomos bastante rápidos con el. Non é que, isto non está ben o mellor que o diga eu, non é que o coche correse moito. Sempre o digo e sempre o direi, o coche era moi precario, o coche era as posibilidades que o noso bolsillo e os nosos patrocinadores nos podían aportar. E si é certo que chegamos a facer moi bons puestos con el, sí, a verdad que... Non sei, valor tes, o sea, nese aspecto. Non sei que decir, non son eu quen debe decir iso. Pablo, chegou un momento na vida, como a todo, que hai que parar. Sí. Bien. No momento que parache, como empezaste a ver o mundo das carreiras outra vez de fora? Bueno, eu recordo que ahora vai a sonar que parei eu e baixou o nivel, sabes? Cuidado, non quero faltar o respeto a nadie, ni moito menos, non? Eu sei que nós habíamos ganado a Copa Cumo en 2013, habíamos ganado a clase, habíamos ganado todo o que nós podíamos haber ganado desde o noso nivel, non? Hubo que parar, bueno, a vida, non? O traballo, todo un pouco... A economía, traballo, a familia, entonces, bueno, as prioridades son as que che dan de comer, iso ten que ser así. Ademais, xa me había mentalizado de que para vivir disto non valía un 106, nin valía calquera tampouco. Unha cousa que hubiéramos nos feito ben en ese período, e para mí era suficiente, non? Ter unhas revistas e 4 trofeos en casa para quedarme... De vez en cando ainda os miro e digo, joder, que recuerdos deste rally, ou que recuerdos desta xente. Mira, máis recordo, Dolores Fernández dice que está contenta de verte demostrar o teu traballo. Dolores, O sea, a verdad que, vamos, eres super famoso, eres unha estrella que cando volves sigues arriba, no top, o sea, Pablo, nese aspecto. Ponche dicir unha cousa, estou me enterando ahora. Porque eu creo que sempre pasamos moi desapercibidos no tema de repercusión mediática, Con todo isto quero dicir que a carpa que tiñamos había feito a miña comadre e a súa irmán con dúas, para que te deas cuenta do pouco do humilde do tema, non? Que a veces para correr moito non hai que levar moito merchandise, simplemente hai que ter ganas, non? Que era o noso caso. E a carpa que levábamos había feito o meu compadre e a súa comadre con dúas carpas destas de terraceo de verano que eran azules e verdes, non? Entonces coseron unha con outra, o meu compadre fixo as varillas, ala e tal e cual, e tiñamos unhas carpas así, era iso, o sea, non había máis. Mira, ibache facer unha pregunta, pero adiantáronseme nas preguntas. Noelia Airó, gracias. Volverás?
Non sei de que conozco a esta muller, Ela te conoce a ti. Seguro. Pero bueno, mira, aproveitando que non tes a parienta que está mirando o directo, que está hoxe de compras, volverás a sair a correr algún día. Por supuesto. Por supuesto. Por supuesto. Por supuesto. Voulle decir algo máis. Mira, outro día falaba con Pablo Gregorio, que todos que son daqui da zona do tema dos rallies seguro que o conocen e lle sona o tema. Chamei a semana pasada porque vendía un coche, non? E digo, oye Pablo, o coche este xa o vendeches ou aí no tes? E dice, no, vendino antes de ayer para non sei para onde. E digo, bueno, pues nada, iba a decir que si funcionaba, que o mellor, pois ainda me animaba e íbamos a dar unha volta ao sur do condado e tal, e me dice, me cago en tal, que si me chamas a semana pasada xa estaba feito, joder, e digo, eu jodido tamén por un lado, non? Porque digo, ostras, pois por unha semana, sabes, che digo, e digo, oye, no, pero bueno, tranquilo, que eu xa levo 8 anos desconectado e íbamos a dar unha volta por recordar vellos tempos e tal e cual, e me dice, pois tamén che digo unha cousa, se era para ir a dar unha volta, alégrome de habelo vendido. Está claro. Sí, era como... Pablo, a verdad que é un placer charlar contigo. Poderíamos estar 2 horas máis. Seguro, seguro. Facía moito tempo que non nos mirábamos dentro da escudería, das gracias que sempre saliche con nós, foche unha persona super educada, levache a nosa pegatina sempre, por onde foche. No capó, sempre. Eu personalmente podo che dicir que podo dar as gracias á vida por coñecerte, verte crecer, ver parar, ver como empeza outra vida, muller, hacerse cargo dun negocio, filla, todo, moi orgulloso de ser o teu amigo e moitas gracias por a visita. Pois é recíproco porque desde o primeiro momento sempre contei con vos, non por outra cousa, hai que dicilo, por proximidade desta escudería, a cual sempre me acollestes moi ben, sempre que tuve algún problemilla ou calquera cousa, sempre estuvestes aí, sempre admirei o voso bo facer, aos que estades aí detrás tamén, o voso bo facer, a vosa involucración con este rally, non deixalo morrer nunca, facédelo cojonudamente ben, e espero volver correndo para vos. E antes de despedirme, para que quede para a prosperidade, teño que darlle un abrazo e un beso á miña pequena moneca que se chama Leire, que fai agora 2 aniños en un mes, que algún día, cando mire esta parrafada que nos estamos botando aquí, pode decir, oye, meu pai acordouse de mí, sabes? Efectivamente, mandamos un biquiño, cariño, un beso enorme a miña moneca e a miña muller. Pablo, moitas gracias pola visita. A vos. Un placer. Encantado. Bueno, pois vamos facer unha pequena pausa e vamos a seguir tendo máis noticias. Un minutiño e volveremos. Bueno, pois xa casi está rematando o directo, Roberto. Pois sí, a verdade é que desde dentro faixenos corto, un pouquiño, pero sí estamos chegando ao fin. A verdade que foi un programa un pouco complicado. Hoxe non tivemos representación dos alcaldes, o cal hai que mandarlle un saludo porque todos teñen obligacións laborais e ser alcalde e contar con eles é a veces complicado. Entonces, se che parece, vamos a desvelar os dos concellos, últimos 2 concellos que nos quedan. Pois sí, efectivamente, un treito que gusta, rápido, bueno, o que xa contábamos con el. Este ano tamén contamos con Mondariz e Covelo, o treito de Mondariz.
baixando ou subindo. Aí xa non podemos decir máis, pero sí rapidísimo. Moitas gracias aos alcaldes, ás entidades colaboradoras. Como decía aquí ben meu compañeiro Iván, por motivos laborais non puderon estar aquí desta vez, pero bueno, na súa representación, pois pegamos as pegatinas dos concellos. Doche a elegir, jefe. Pois mira, eu xa non vou ir moi lonxe, xa me quedo por aquí. Pois eu vou llevar esta aquí. O de Covelo. Bueno, entonces vamos a facer memoria. Roberto, temos tramo de Salceda, tramo de Arbo, Correcto. tramo de Salvaterra, tramo de Pontareas e tramo de Mondariz Covelo ou Covelo Mondariz. Covelo, Mondariz, Mondariz, Covelo. 5 tramos. Xa se verá. 5 tramos. 5 correcto? treitos. O de sempre. O de sempre. Casi. Casi. Temos un tramo novo. Temos unha gran sorpresa, penso que vai ser moi satisfactoria para moita xente, para nós é moi emotiva, que non desvelaremos ata a semana que ven. Podemos decir que é un tramo novo en un concello novo. Como ben nos comentaba o Xía, nin se tocou unha sola curva en 17 edicións. Efectivamente, nin se tocou unha sola curva en 17 edicións. Pois nada, pa semana contaremos quen é ese novo tramo, por onde vai, intentaremos traer ao alcalde. Esperemos que poida acompañarnos. Asegúrovos que vai marcar historia ese novo concello, ese novo tramo, porque é espectacular. Eu penso que sí. Como ben decía o Xía, alguén lle ten medo, co cal, máis emoción. Familia, gracias a todos. Roberto, moitas gracias por moitas contar gracias, outra vez Iván. conmigo, Perfecto. estar aquí, co quinto directo e pa semana máis. Pa semana máis. Vos esperamos. Gracias.